A Corporación Ribeirense debaterá este luns a designación dos festivos locais para o 2019. O Executivo propón manter o 24 de xullo, Día da Dorna, e recuperar o 12 de setembro, Santa Uxía, co fin de conmemorar a festividade da patroa. Sen embargo, os grupos do BNG, IPDR e a Edil non adscrita María José Brión propoñen o martes de Entroido 5 de marzo en lugar da patroa. Segundo recollen no texto da emenda presentada, esta proposta foi consensuada con representantes da hostelería e do comercio. Pola contra, a Asociación das Amas de Casa de Ribeira, unha das máis representativas con 1.300 socios, posicionouse abertamente a favor da patroa tras unha consulta informal entre os asociados. Mi opinión como presidenta de Amas de Casa y habiendo consultado con la inmensa mayoría de mis socias, todas están de acuerdo con Santa Eugenia festivo. A división social en torno á designación dos festivos fai augurar un tenso debate no pleno do próximo luns, cando os grupos deberán apoiar unha ou outra proposta.